Pois boas tardes outra vez de novo. Estamos outra tardiña máis de directos. Nada, como sempre agradecervos mil que esteades aquí. Xa está por aquí conectada. Pero boquete. Bueno, xa o diré agora cando se conecte. Hola, hola. Boas. Boas, que tal? Muy ben. Bueno, iba a decilo ahora que bueno, unha das primeiras persoas que pensei cando comecei a facer estudos directos e tal, foi o teu nome. E claro, eu dicíame a min mesmo, sorte vas ter se che di que non. Así que para min estou super feliz e super contento de que hoxe conectaras eso con todos nós para falar do que queiras. Nada, que tal se leva o confinamento por Estados Unidos? Pois isto empezas a ser un pouquiño pesado, non? A verdade que estamos todos igual, non? Aquí comenzamos tamén co confinamento, pois xa fai 4 semanas, o mismo que aí. Bueno, pois levando como podemos, os que somos deportistas, costanos un pouquiño máis, pero eu teño a sorte de que o clube tamén nos dotounos de algo de material, e bueno, pois podemos ir facendo algunha cousiña. Claro, ti agora mesmo o adestramento que farías no campo de adestramento ali onde vedes, falo todo agora mesmo dentro da tua casa. Sí, temos unha bicicleta estática que aí facemos traballo, e sí é certo que aquí en Utah, neste estado, todavía é posible sair a rúa para facer algo de deporte. Entón, nós o que utilizamos é o noso campo de adestramento, dúas xogadoras cada hora, e bueno, aí podemos facer pois o traballo de físico de correr, quitar un pouquiño o mono do balón, dar uns toquetiños. Nada, que estaba un pouco mirando esa túa bio e tal, e claro, pasaches por cantos vos equipos hai no mundo, por decirlo así. Por todos os posibles. Que é moi forte. Que tal é pasar do Aquiño ao San Germán ou a todos? Pois a verdade é que os anos no Aguiño foron fantásticos, co cal a diferencia tampouco é simplemente pois onde xogas. Home, está claro que eu, para min, son 7 países diferentes xa, todos os equipos nos que xoguei, bueno, cada país, cada cultura, cada clube mesmo ten as súas cousas, pero a verdade é que a min encántame poder estar fora, poder descubrir pois diferentes maneiras de pensar, de traballar, de ser, a verdade é que eu disfruto moito. Pero sí é certo que, claro, si penso en cando xogaba, pois ali en Aguiño ou en calquera campo de Santiago tamén, pois agora pois facelo en estadios e con tanta xente, a verdade é que é un luxo, eu son unha privilexiada, sempre o digo. Mandanche por aquí unha pregunta que a mellor pode ser alguén que te coñeza. Como recordas os partidos e as tardes no Centro Sociocultural da Muíña? Pois ali pasaba moitas horas porque, bueno, pois a miña familia de Amio, que está aí a Muíña, pois o centro íbamos prácticamente todos os días, si non chovía, estábamos fora de xogar o fútbol, e si chovía, pois bueno, dábamoslle máis o ping-pong. A verdade é que teño moitas memorias e moitos recordos de toda esa época, que bueno, como para todos, non? A infancia é sempre o mellor, pero había partidos de nivel ali, Mandanche outra pregunta que tamén eu creo que é de flipar. Cal foi a túa primeira reacción ao saber que llevan poñer o teu nome ao estado de San Lázaro? Porque claro, eu imagino de ti traendo, que sei, a unha amizade así de visita por Santiago e tal, vindo do aeroporto, da Bancolla, que es vexan aquel estadio, e dixo, no, como se chama o estadio? No, leva o meu nome, sabes? No, a verdade é que a primeira vez
que me dixeron a idea e dixenlle, pero vos pensaste de lo ben, pero estades seguros, non? Que o estadio, home, eu si queredes, pois eu encantada, claro, pero eu creo que eso non vai sair adiante. A verdade é que creo que foi unha das poucas veces que todos os partidos políticos se puseron de acordo en algo, co cal, pois bueno, saleu adiante. E a verdade é que faise raro porque é iso, vas co coche, ainda lembro algunha das primeiras veces iba no coche, non? E ves os sinais, entonces a miña nai dicía, mira por aí. E ainda hoxe, pois claro, moita xente cando vai a Santiago, as miñas amigas pois xa de broma, non? Pero xente que vai a Santiago pois saca a foto no estadio ou saca a foto con algunha das sinais. Para min é moi especial, porque xa dixen no seu momento que é o maior recoñecemento á miña carreira deportiva, sen dúbida o maior título que teño é ese, pero sobre todo ten unha importancia social porque é a primeira vez que un estadio de fútbol leva o nome de muller. Que se xa o meu, pois bueno, pois é a guinda do pastel, non? Pero realmente eso ten un valor incalculable. Ademais, eu son dese barrio, crecín indo ao estadio a ver o fútbol de máximo nivel, e, bueno, é moi emocionante. Cando eras cativa, xogabas como outra cativa máis, alguna vez imaginaches que, por exemplo, o estadio levaría o teu nome, que estarías iso xogando? Porque moitas veces, o mítico soño que temos todas, ¿no? Eu serei astronauta, eu serei... Pero claro, unha cousa soñar é pois convertirte, non? A verdade é que eu de cativa eu non podía soñar con ser futbolista. Eu xogaba porque me gustaba, pero non era iso de que eu sempre tive un soño de ser futbolista. O meu soño de ser futbolista comezou cando tiña pois 14, 15, 16 anos, porque antes eu non sabía que era posible. Non sabía que ser muller e ser futbolista ia ser unha opción. En España apenas pois tiñamos información, descoñecía que había unha selección, que se xogaban mundiais ou eurocopas. Todo eso eu non o tiña na cabeza. E por iso é tan importante o que se está a facer agora, que é o de ter pois referentes femininos, de realmente... que as nenas de hoxe en día pois igual que antes, quero ser astronauta porque sabes que é posible. A día de hoxe as nenas si queren ser futbolistas saben que é posible porque teñen referentes que xa están aí. Eu confeso, en plan bono de decir totalmente, eu son moi malo no fútbol, pero tanto xogando como sabendo sobre temas de fútbol, e claro, eu tiven que buscar información sobre ti para, jolín, polo menos vir algo preparado, e dime conta que todos os referentes, por exemplo, cando buscaba en plan posicións ou técnicas ou estatísticas, todos os referentes que me seguían eran homens, cando estaba buscando información sobre ti. Claro, iso chocoume moito, pero cando buscaba máis información sobre ti, o que máis me gustou e destacou de todo é que non paras quieta, en plan, referente a este tema, entendo porque ahora eres embaixadora da UEFA, porque non paras quieta nunca no tema de iso, non visibilizar o fútbol feminino, facer un deste deporte algo normal tamén no xénero feminino. Sí, é que non paro quieta porque a min tocoume vivir a parte, digamos, pois máis oscura, non? Eu agora que estou vendo algúns dos meus ex compañeiros cando éramos pequenos que están aí comentando cousas, eu cando tiña 5 ou 6 anos entrei no meu primeiro equipo, no Don Bosco, aí en Santiago, Don Bosco a fútbol sala e no Belvisa fútbol. Había unha norma que prohibía as nenas xogar cos rapaces. Entón eu iba a adestrar e iba a xogar, pero non podía saltar ao campo. Daballe as fichas ao árbitro e animaba. Eu creo que dende moi pequena pois fun consciente, non, de que as maiores trabas que me iba a encontrar eran fora do campo e non dentro. Eso foi formando tamén o meu carácter. Eu creo que estamos tamén no mundo por algo, non? Nós temos uns anos de vida
que temos que facer algo máis que respirar e andar, non? Eu sempre dixen que o meu propósito é deixar o meu deporte nunha situación mellor que a que encontrei. Porque antes que a min, outras moitas mulleres pasaron situacións moito peores e tiveron que petar e abrir ou tirar moitas portas, non? Eso é o que eu sigo facendo ata que poida e intentar transmitir as que veñen de abaixo pois que tamén teñen que seguir así. Mandaron un montón de preguntas, por iso que se me poña a buscar, a mellor nina topo, que referente aos recreos. Como falabas, non, dende cativos, que hai que empezar a mudar aí, fazer esos pequenos cambios. Cal é a túa opinión, non, ou cal é a idea para cambiar esa dictadura que hai nos patios, onde nos recreos se xoga o fútbol, e só son os rapaces que xogan o fútbol, as rapazas miran? Eu creo que con referentes femininos. Eu recordo ser na escola a única rapaza ou das moi poucas que xogábamos o fútbol, non? Sei que hai outros deportes, hai que a cultura deportiva do nosa ten que mudar, non pode ser só fútbol e esa é a única opción, non? Ten que haber outras opcións e que os rapaces e rapazas pois coñezan e descubran outros deportes. Pero tamén temos que entender que o fútbol é o deporte rei, digamos, non? Neste caso. Entón vai haber máis nenos e máis nenas que escollan este deporte. Como facer que haxa máis nenas? Pois ao final é que se normalice, que vexan cada vez máis nenas nas televisións, nos periódicos, cada vez nos recreos, que sea algo normal non só para elas, sino tamén para eles. Eu isto é algo que por exemplo, eu teño unha escola de fútbol e nos nosos campus e nas nosas actividades son sempre mixtas, porque para min non tería sentido digamos, facer esa discriminación agora cos rapaces, non? Creo que os máis pequenos teñen que crecer xuntos, xogar xuntos, e se eles se ven de pequenos, se se ven de igual a igual, cando se sean adultos, tamén se verán de igual a igual. Entón, pois, bueno, moitos referentes que se normalice esa situación para que cada vez máis nenas pois se animen a xogar o fútbol e a practicalo tamén. Espero que haxa moitas profes e profes mirando o directo. Pero que haxa moitos dos que me das miñas profesoras, mestres e mestras que me deron a min, porque cando sonaba a campana de subir de volta para a clase, o primeiro nome que se escoitaba era o de Vero. Os rapaces podían apurar un pouquiño máis, pero o meu era sempre aí. Entonces, eso é algo que aínda lembro, espero que non o sigan a facer. Hai un porrón de preguntas que se algún día vas a fichar pola Liga Iberdrola, creo que se chama agora, hai un porrón de preguntas se vas a vir para o Depor. Non sei se podes decir algo ou... Sí, sí, aquí non hai censura ninguna. As preguntas poden gustar máis ou menos, hai que facelas. As respostas tamén poden gustar máis ou menos, pero tamén hai que facelas. Entón, eu teño contrato, agora estou en Utah, nos Utah Royals, e teño contrato un ano máis, esta tempada, e a verdade é que despois disso non sei que vai pasar. Sí que é certo que eu quero voltar a España, quero poder disfrutar de ser futbolista profesional no meu país, porque ao final pois non tiven a oportunidade, todo que a miña carreira foi casi sempre fora. Entón sí que me gustaría voltar, evidentemente pois no caso do Depor temos un referente en Galicia fantástico e para min sería un placer poder xogar preto da casa, pero a verdade é que non sei. Primeiro ten que haber interese do clube, ten que haber interese meu, e despois teñense que dar pois as cousas, non? Pero bueno, sí que eu estaría disposto, eso seguro. E que valoración tes, e o mellor é totalmente errada por a miña parte facer esta pregunta, o mellor porque o mellor non é real, que xa comezase a ouvir por aí que os estadios, cando hai partidos femininos, xa empeza a haber multitude de xente para velo. Non tanta como nos gustaría, pero xa comeza pues, a haber normalidade, non en todos os estadios, pero,
Pero iso, xa hai algúns estadios nos que sí. Eu creo que o fútbol feminino é un producto que durante moito tempo, durante moitos anos, non se puso, digamos, en aí para que a xente o pudese comprar e non se fixo a publicidade que se tiña que facer, nin as axudas, nin nada de nada. Entón, agora estamos un pouquiño pois nese boom do noso deporte que a verdade é que nos últimos, eu diría que 2, 3 anos, pois foi algo realmente impresionante se se compara co de antes, non? Enchéronse estadios. Que pasa? Que non é o habitual, non é cada fin de semana. Agora o que temos que conseguir é que esa xente volva, que cada vez pois sexamos máis os que demandemos pois a información e os partidos nas televisións, en todas partes. E creo que vai ir crecendo pouco a pouco, pero si sí é certo que a toda agora pois o fútbol feminino non era accesible para a xente, non era algo descoñecido. Entón agora que a xente o ve, gusta, entón continúan. O mesmo tempo é unha roda, porque si a xente está máis interesada, pois demandase máis información, o fútbol feminino ten máis espacio nos medios de comunicación, temos a televisión que nos acerca un pouquiño pois a toda a xente, é un pouco a roda, os patrocinadores tamén se interesan. Bueno, eu creo que é un pouquiño pois un proceso de todo que vai levar tempo e que despois desta pandemia global, a verdade é que non sei como vai afectar o no caso do fútbol feminino, porque sabemos que está afectando a todos os niveis, co cal creo que o crecemento quizás se frene un pouquiño. Mandanche por aquí tamén unha preguntiña. Di, que é o mellor e o peor que che dou a túa carreira? Pois o mellor é a xente. A maioría dos meus amigos son do fútbol. Dende cativa ata día de hoxe. Entón, a verdade é que ao final o que che queda sempre é a xente. Os momentos que vives con esa xente e as relacións humanas que faz. E a verdade é que eso, sen dúbida, é o mellor. Fora diso, pois, home, ter a posibilidade de chegar ao máximo no teu sector, na tua profesión, poder disfrutar dun Mundial, dunha Eurocopa, conseguir a Champions League, que era o meu gran sono, non? Eu creo que todas esas cousas, pois, todo suma, pero, sen dúbida, a xente. E o peor, pois, bueno, quizáis o mellor enfrentarte a esas injusticias que hai por ser muller e por estar nun deporte minoritario, pero ao mesmo tempo, como decía antes, todas as cousas malas que poda haber son as que tamén forman o meu carácter e a miña forma de ser e iso, pois, ao fin e ao cabo tamén é positivo, vaite formando. Así que non podo decir nada malo, a mí o fútbol doume todo. No 2018, se me engano, o Balón de Ouro tamén foi dado ás mulleres, se non me engano, 2018, hai nada. Preguntaban cantas metas aínda quedan máis por conseguir no deporte. Moitísimas. Estamos falando no caso do fútbol, pero pasa exactamente o mesmo co resto de deportes, non? Entón, faltan moitas cousas que facer. Eu sempre digo que a base non está no fútbol en concreto, non? A base é a educación e cambiar pois esa cultura, esa educación machista na que crecimos. Eu tamén son moi realista. Eu sempre penso que ata os anos, hai que pensar que ata os anos 70 que unha muller fixese deporte estaba mal visto. En moitos casos prohibido, non? Entón, non hai tanto tempo de iso. Temos que pasar un proceso, temos que cambiar a mentalidade de varias xeracións. Os máis cativos agora pois terán que ir educados dunha maneira diferente para que cando cheguen a nosa edade máis maiores sexan adultos pois un poquinho máis igualitarios. Unha das cousas que bueno, fixeches na túa vida é algo que coa que tamén me identifico moito, que, por exemplo, esta iniciativa nace de, hostia, merda, o fútbol de Instagram non está en galego, me cago en la mar, vou a crear unha conta, vou a hacer... Ti fixeches algo similar co tema de, bueno, dos e-sports. En plan,
quero selección, quero escoller mamín para xogar un partido e non a topo. Que carallo, eh? E vai, e ti vas unha iniciativa para que haxa tamén mulleres. Como foi esa sensación de cambiar o mundo dos eSports e que tamén houbera xogadoras? E que a verdade a min non me collía na cabeza que un videoxogo máis vendido, máis xogado por nenos, nenas, pais, nais, por todo o mundo, en todos os países, pois que excluíra desa maneira a muller, non? Entón, era algo que mellor maneira de educar que a través dun xogo, en este caso un videoxogo, pois comenzamos esta campaña, a verdade que foi todo un éxito, chegamos a onde tiñamos que chegar, que era os directivos de IA Sports, da empresa que fai o FIFA, conseguimos mudar eso, a verdade que claro, moita xente, pois, decíame como acabas de decir ti, non? Ao final, isto comezou porque ti o que querías era xogar contigo mesmo. Eu decía, bueno, esa podería ser unha das opcións, non? Podería ser que comezase así, pero a verdade que non, porque eu non xogo os videoxogos, non me gustan, nunca xoguei o FIFA. Co cal era algo máis, había moito máis detrás de iso, e a verdade é que creo que é un éxito, que hoxe en día, pois, que un neno e unha nena, pois, estén xogando e poidan escoller os seus xogadores ou xogadoras preferidos, e se besan aí de igual a igual, creo que eso é un éxito de todos. Pregúntanche cal é o mellor a xogadora que diches nun campo. Home, xogador Messi. Eu non vin cousa igual. Eu son perica, son do Español, son do Compos e son do Español, pero cando estaba en Barcelona, moitas veces iba ao Camp Nou solo pa velo a él. Iniesta, Xavi, evidentemente, pois, tamén son fantásticos, non? Pero a verdade é que vivir no mesmo tempo que Messi, eu creo que eso é unha... Se esas do equipo que sexas, non? Creo que é unha gozada. E a nivel feminino, eu sempre dicen que o meu gran referente foi Marta, a brasileña Marta. Ganou 5 balos de ouro, é considerada a mellor de todos os tempos. Eu tiven, ademais, a sorte de poder xogar casi 3 anos con ela no mesmo equipo. E a verdade é que é unha xogadora, pois, diferente. Marca as diferencias... De esas, pois, encontras poucas. Ti xogaches no Español. Coincidiu algunha vez iso, que tiveses que xogar non co Barça, fazer o derbi mítico, e que ao mellor puideras coñecer ao Messi e toda esta xente que dixaches? Bueno, a ver, algúns deles sí que os coñezo por... máis que nada por actos ou eventos nos que coincides, algunha gala de algún periódico deportivo, sempre hai, pois, algún tipo de conexión. Agora, pois, con UEFA ou con FIFA tamén algunha vez. Entón, pois, bueno, sempre tes algún encontro con eles. A verdade é que sempre hai excepcións, evidentemente, pero na maioría dos casos tes unha conversación normal. Non é para nada a imaxe que temos do fútbol masculino. Xa digo, hai excepcións, evidentemente, pois habrá facetas da súa vida que serán, pois, diferentes, pero non sei, xogadores como, por exemplo, pois, Iniesta ou Iker Casillas, que tiven a sorte de coñecer os dous, xente totalmente normal. A pregunta iba porque hai moitas liñas de pensamento que din que estas persoas estén cobrando auténticas millonadas. Moitas veces resulta como inxusto, abro aspas, unha entre aspas, entre o que é xusto e inxusto, e logo que equipos tan grandes como estes, os seus xogadores, les paguen estas auténticas burradas, e logo as súas xogadoras se teñen que buscar a vida. Claro, non sei, eso de dixo xa ti a valoración, se a mellor hai que fazer unha mellor repartición da riqueza dentro dos clubes. No, eso seguro, repartición de riqueza dentro dos clubes e do que non son os clubes tamén. Pero a verdade é que temos que pensar, volvo de antes, non? Que o fútbol masculino é unha industria e move millóns e millóns de cartos porque é algo que foi progresivo durante moito tempo e agora está nun momento, pois, que evidentemente nós non chegamos a ter todo iso. Que temos
que ese é o potencial ou que ese pode ser o objetivo, ir crecendo cara aí, pero a día de hoxe non xeneramos o que xenera o fútbol masculino. Entón, pois, si pensamos neso, tamén a xustiza diría que bueno, pois que o que xenera máis, pois gana máis, non? Outra cousa é que este de acordo ou non co que ganan. Evidentemente, creo que hai moito tempo que o fútbol e algún outro deporte sobrepasou todos os límites. Entón, non pode ser que haxa deportistas pois, que ganen esa cantidad de dinheiro, non? Pero despois pensas en todo o que xeneran e a verdade que somos unha sociedade que consumimos pois todo ese tipo de actividades. Co cal, bueno, eu non lle quero quitar nada a nadie, pero evidentemente sí que o obxectivo é poder mellorar as condicións de outra xente, neste caso do fútbol feminino das futbolistas muller. Bueno, agora mesmo, non sei se estás escoitando, pero na rúa está atronando aplausos, e que xa son as 8, así que únome tamén aos aplausos. Por suposto. Que claro, os directos fago sempre que a las 8:30, porque así dá tempo a aplaudir. Pero podemos facer unha pausa e salimos a aplaudir. Bueno, aquí non é raro, pero... Iba a te preguntar tamén, claro, viviches casi toda a túa vida profesional fora, xogando noutros equipos. Como faz isto de curar a saudade, a morriña? Cantas veces volves pola casa? Botas tempadas longas? Sí, voto moitos meses fora, non? Ao final, pois, depende un pouco da tempada, pero normalmente, pois, prácticamente casi un ano. Eu cando volvo, pois, en Navidad ou cando estaba, pois, en Ligas Europeas, tes aí, pois, 3 semanas, 4 semanas tamén no verao. Pero bueno, eu agora marchei en febreiro, sei que ata de novembro, decembro non volvo, non? Entón, a morriña lévase como se pode, porque está aí sempre. Eu sempre digo que bueno, podo estar moi ben en calquera outro sitio, pero a morriña está aí, eso está sempre presente, sempre queres volver a casa, sempre, pois bueno, estás pendiente do que acontece ali, pero a verdade é que ata o de agora, pois non me quedaba outra, non? Eu si quería, pois, ter o que teño, disfrutar do que teño e ter a miña carreira fora, pois tiña que facelo, pero vamos, as despedidas siguen sendo igual de duras, cando marchas, lévalo igual de mal, e despois, cando pasa o tempo, pois, o único que pensas en voltar. Con cantos anos deixaches compos? Para xa comenzar a xogar, cantos anos tiña? 17, 18. Claro, ti xa marchaches a xogar por aí aos 17 anos. Sí, marchei para Zaragoza, a primeira etapa foi en Zaragoza. Claro, se te pregunto, algún garito para salir cando acabe o confinamento por Compos, non me sabes dicir ningún ou si que tes algún preferido para as vacacións? No, a verdade é que en Santiago vai cambiando a cousa. Nas miñas épocas máis mozas había outros sitios, agora, pois, non sei, a verdade é que a min gustame moito estar ir pola zona bella, sitios un poquinho máis pequenos, e non estar todo a noite, as noites que se salgan, non? Pero pois non estar solo nun mismo sitio, así que, pois, bueno, un poquinho, pois, todo o que é a zona, o casco bello, é por onde máis me gusta estar, pero vamos, pouco tempo hai, e cando estou aí na casa... queres aproveitar tanto tempo que digo, bueno, que si vou a tomar algo mañá, levanto un pouquinho máis tarde, xa te trastoca un pouquinho todo, así que por a min nos garitos eses non me ven moito, alguna vez sí, alguna vez sí. Como levas isto de que ao mellor vas iso nas túas vacacións ben merecidas, coa familia e tal, camiñando pola zona bella, e que te paren para fazer fotos, ou que te paren a mí para... encántame. Encántame. E ás veces despois recibo o millón un tuit, acabo de ver a Vero, pero non me atrevín a saludar. Digo, home, que eso non se fai. Para min é un placer que ir camiñando na miña cidade ou en Galicia en xeral e que alguén pois me recoñeza e que se acerque. Oye, para min eso creo que é un privilexio. A min encántame. Sí que, pois, bueno, haberá outras veces que o millor, pois, prefieres, pois, que ninguén te vexa que o que estás facendo, non? Pero bueno, tampouco teño tanto problema de fama, non? Non hai que teña, bueno, que ir con gafas nin nada.
Bueno, eu creo que os galegos e as galegas somos moi de ver así alguén, pues iso, importante ou relevante tal, e non somos, creo, de achegarnos aí un pouco de, ei, facer unha foto. Eu creo que somos máis de mirar, de dicir, aí vai fulanito, fulanita. Sí, sí, sí. Somos bastante respetuosos. Eso é certo, que non é... O que pasa é que tamén o mostramos. É dicir, eu moitas veces sei que saben quen son, sei que están a falar de min, pero é evidente, porque os galegos tamén somos moi así, non de que mira, entonces usan a man e están mirando para ti fijamente, pero non se acerca, non? Entón, pois, bueno, si son máis cativos, moitas veces, pois, son eu mesma, non? A que se acerca, pero que a xente, pois, un pouquinho máis maior, a verdade é que eu encantada de que me saluden, de que me digan, de que me critiquen, de que me digan o bo ou o malo, pero eso non hai problema. Que é o que máis botas en falta de Galicia? En plan, por exemplo, se te pregunto, non sei se escoita moito ruido, pode ser. Sí, non pasa nada. Como de protestar e aplaudir. Creo que máis botas en falta, por exemplo, se che, imos, aquí sempre, en estos directos, acabamos na comida, se tiveras que ahora ter un prato da túa vida diante, cal sería? Un plato de comida. Sería mitad pulpo, mitad empanada. Eso seguro. Seguro. Que ademais é o primeiro que, cando chego a casa, é o primeiro que quero ir a comer. Digo, é que teño que... É que é unha necesidade. Comer pulpo é unha necesidade, e comer empanada tamén é unha necesidade, e despois saben todo o demais, non? Que, pois, que si cocido, cando é época de cocido, que filloas en carnaval, todo eso, pero a verdade é que pulpo e empanada, eso é primordial. Ademais, eu celebro, non sei se sabes como celebro os goles, pero a miña celebración é cunha man na cara. A miña nai non lle gusta moito porque di que despois nas fotos que non se sabe se son eu. Pero bueno, a verdade, cando marco gol, a celebración é cunha man na cara, e é un símbolo, é un pulpo, non? Un pulpo galego na cara. En todos os países nos que xoguei, porque claro, a xente pregúntache, e agora todos os países nos que xoguei, e toda a xente que me coñece do fútbol sabe que o pulpo é a comida típica de Galicia, sitúan Galicia no mapa, e bueno, creo que eso tamén é importante. Eu creo que agora mesmo debes ter patrocinadores, en plan deportivos e tal, pero se algunha conserveira está vendo isto, por favor. Por favor, que venga algo, facemos aquí un, claro, facemos Hombre, aquí un apaño rápido. Que forte, non sabía, en serio. Sí. Que guai. Unha das preguntas que me obrigan a facer, porque sempre mandan as preguntas, é a das filloas e as orellas. Que estimas, de filloa ou orella? Filloas, sen dúbida. Ademais, é que é casi unha obsesión o meu co das filloas, porque eu comecei a camiñar detrás dunha filloa. Miña abuela facía filloas, meu irmán iba á cociña e collía filloa, e eu, seguindo o meu irmán ca filloa, así comecei a camiñar. E despois, é que a min encántame. Entón, eu, sempre que estou na casa, pois, agora miñas abuelas, pois, xa non fan filloas, non? Pero miña nai fai filloas, na casa dos meus tíos, a verdade é que eu son moi de filloas, sí. E cando estás na casa, venxe esa morriña e tal, e buah, apetéceme comer unha tortilla nada máis. A mítica tortilla que despois queda un anaco no microondas para comer pola mañá cun bocadillo. A ti como che gusta, en plan, que estea desfeita, que estea ben feitiña? A min gustame pouco feita, que teña un pouquiño de ovo, e gustame tamén con cebola. Eu creo que a cebola dálle un toque que é indispensable. Pero desfeita de que se come cun culler? Ou desfeita... No, tampouco tanto. Tamén a podo comer así, pero, bueno, se é para min, pois deixo incluso un pouquiño menos feita, pero bueno, tampouco hai que... Non son de extremos. É algo así que non este seca, que este un pouco molladiña, pero tampouco que sea unha cousa demasiado, demasiado tampouco. Mandaronche tamén unha pregunta que te quería deixar para o final. Que vais a hacer Vero cando se retire? Onde vamos a topar a Vero cando xa colgue as botas? Pois o que ven sendo a un metro da línea de banda.
porque o que quero é ser adestradora, co cal estarei, espero estar moi preto do campo, cando colgue as botas, pois intentarei ser adestradora profesional, e bueno, pois a verdade é que é algo que me apasiona, e xa levo tempo pois preparándome un pouquiño para cando pois a miña carreira remate, así que espero estar aí. Vou tener unha pregunta, a xente, seguramente hai moita xente futboleira vendo este directo, eu só dixen dun primeiro para evitarme problemas, son nada futboleiro, sempre xo vei deportes moi minoritarios, e xo vei non pasa nada, queremos igual, que aquí parece que todo o mundo teña que ser futboleiro, non é preciso, non hai outras moitas cousas. A pregunta que chegaba a hacer era, claro, tío, queres ser adestradora, eu pregúntome sempre, pero isto pasa en todos os deportes nos que eu xoguei e nos que vexo. Por que os equipas de fútbol feminino teñen adestradores e non adestradoras maioritariamente? Que está pasando? Pois, non, pois polo mismo de non ter referentes. Eu creo que esa tendencia vai ir cambiando porque cada vez temos máis mulleres que se preparan para ser adestradoras e que queren, non? Pero a verdade é que antes era imposible porque, bueno, pois o millor xogabas, o millor che gustaba, pero sabías que era prácticamente imposible que che deran a oportunidade de poder adestrar. Entón xa non te preparabas. Eso era a excusa tamén que usaba, non? É que non hai mulleres preparadas. Pero, bueno, eso xa está mudando tanto no tema de adestradoras como asistentes, preparadores físicos, fisioterapeutas, todo iso. Cada vez temos máis mulleres que se preparan, que bueno, que lles van pouco a pouco dando oportunidade. Eu creo que é un proceso pois longo, porque a xente que decide moitas veces pois ten outra mentalidade, pero os e as que vimos por debaixo pois teremos que ser un pouquiño diferentes, co cal eu espero encontrar no futuro moitas adestradoras, moitas fisioterapeutas, moitas de todo, non? Sobre todo que si teñen ese nivel, que si están capacitadas, que se lles dé a oportunidade. Eu só tive unha adestradora, e foi o ano pasado aquí en Estados Unidos, e a verdade que encantada de poder ter esa experiencia tamén, e de poder comprobar que é exactamente o mesmo, que non hai unha diferencia, pois como todos, cada adestrador é diferente, pero independentemente do xénero. Xa vimos que hai árbitras que son mulleres que arbitran partidos masculinos. Poderá chegar un momento no que haxa unha muller adestrando a un equipo masculino tamén? Por exemplo, o mellor ver Boquete se xa a primeira adestradora da Liga... É que eu dicen que quería ser adestradora, pero non dicen onde. Porque para min, adestrar un fútbol femenino ou fútbol masculino é exactamente o mesmo, non? Entón, eu quero chegar, igual que na miña carreira como futbolista, como adestradora, querei chegar o máximo. Se o máximo é o fútbol masculino, será o fútbol masculino. Se é o fútbol femenino, será o fútbol femenino. E nada máis. Que é máis complicado? Sí, polo tema que estamos falando, de que todavía pois é complicado que a xente que toma as decisións pois se atreva a dar ese paso. E bueno, hai outros, sempre digo, hai outros moitos pasos que hai que dar para chegar aí, pero bueno, non teño dúbida de que en algún momento eso vai acontecer. Sí que me vas a contestar o mesmo. A ver, eu son do Depor, eu só dixo unha vez aquí, eu son do Depor e tal. Non coaccionei as preguntas, hai moitísimas preguntas, despois hubo unha captura de pantalla para ver. Pero había unha pregunta que tamén xa se adiantaba a todo, que era, Vero, cando te retires e sexas adestradora, vas a fichar polo Depor para adestrar o Depor? Mira, a verdade é que co tema este de que si Depor, que si Celta, eu salgo rápido do paso porque digo, eu son do Compos. Entonces, eso primeiro. Pero despois a verdade é que en Santiago tiñamos máis, sempre hubo máis rivalidade con Coruña que con Vigo. Entón, pois a xente era máis do Celta que do Depor, non? Eu nunca vivín tanta esa rivalidade. Pero bueno, o mellor, digamos, non que había un pouquiño máis de rivalidade co tema do Depor, co cal o mellor pois eu tiraba máis cara ao Celta. Pero é que dende que marchei de Galicia
A verdade que é de verdade, é que non minto, é que son de todos os equipos galegos. O único que quero é que lles vaya ben. Si é o Depor femenino, o masculino, o Celta, o que quero é que lles vaya o mellor posible a todos. Eu entendo esa rivalidade porque sempre a hai, os aficionados teñen a que ter, pero eu non a sinto. Eu teño unha relación fantástica con todo o clube do Celta, teño moi boa relación tamén co Deportivo, cando se esa adestradora, pois o mellor adestro os dous, a verdade que non o sei, non o sei. Sí, por exemplo, no directo que fixera con Gonzo, que Gonzo é abertísimamente do Celta, decía unha reflexión super boa, que creo que debe calar na xente que a rivalidade que hai entre o Celta e o Depor non debe existir máis alá desa rivalidade futbolística, onde, claro, o teu equipo sempre acabe primeiro por debaixo do outro, pero todos en primeira, ningún equipo... Exacto. Que todos poidan arriba, non? Claro, é que o fútbol, eu entendo o fútbol como algo que une, non que desune. Entón, eu entendo, podo entender esa rivalidade, porque tamén temos os xogadores dentro do campo, pero no momento que acaba o partido... Todos nos damos a man, todos saludamos os compañeiros, que ademais moitos deles ou delas son amigos porque xogamos noutro tal ou porque temos... Entón, eu creo que iso é o que ten que saltar tamén as bancadas e que a xente, pois, que, bueno, que disfrute, que queira que o seu equipo gane, pero que non se alegre do mal axeno, non? Digamos, que o Deportivo suba a primeira... que o Celta teña tamén bo ano en primeira, que o Deportivo a banca feminino pois siga sendo referente, que o Celta teña tamén o seu equipo feminino. Eu creo que todo suma, todo é bo, e como galegos temos que estar felices, orgullosos e contentos do noso, de que nos vaya a todos ben. Totalmente. Pois mil grazas por participar no directo. Un placer. Super agradecido, a verdade. Nada, un placer, graciñas pola invitación e toda a xente que estuvo tamén aí con nosco, que bueno, pois espero que pasaran un ratiño interesante. Pois mil grazas, a ti ainda che queda un día por diante, nada, que vaya super ben, outra vez mil grazas polo directo, grazas a esas persoas, e bueno, mañá máis directos como cada día. Moi ben, hasta luíño. Chao. Chao.